Ola amigos e amigas, outra vez xuntos unha semana máis para compartir este espazo de conversa na que persoas xenerosas nos abren as portas da súa intimidade para percorrer con elas historias da súa vida. Un día convenceronme, non sei que me ofreceron, para que fixésemos exercicios espirituais interna ali na compañía de María, e automáticamente decidín que me metía monxa. Íbamos moito ao cine, pero sempre previo paso pola catedral para ver a cualificación das películas. Confeso que estou tola. Teño unha barca branca que navega por rúas e por ríos de vidro, e eu vou de pé na proa. O retrato de hoxe ten moito de poético, unha muller de Valdemao, de Oincio, chea de vida e tamén de xenerosidade. Marica foi profesora, pero sobre todo é unha creadora de mundos máxicos. Esta pluma que teño comigo é moi importante para ela porque é un recoñecemento á súa obra literaria. Achegámonos ata Guitiriz, onde reside Marica, ali abriunos as portas da súa casa dun xeito maravilloso e agasallounos cun dos seus libros e con longas horas de magnífica conversa. Anxo comezou a tirar do fío do seu retrato paseando con ela nos arredores do balneario de Guitiriz. Dice que as augas do Incio son ideais para a cura do mal de amores. Chegas alí, co corazón estragado por fracasos e derrotas, e ao pouco ves que quere reboar como se fose unha bolboreta en primavera. Nacer no Incio, por tanto, polo val do Mao, é un deses agasallos imposibles de pagar. Poucos son os designados, mais eses poucos, de tanto estaren en contacto coas augas máxicas do amor, fican para sempre afortalados, convértense en seres entrañables, vigorosos, invencibles. Marica Campo naceu, para que nos imos enganar, no Incio, e iso é xa unha marca de carácter, unha experiencia que imprime singularidade. Poeta, profesora, escritora de letras e cancións, a súa vida está marcada polo amor á palabra escrita, a palabra cantada, a palabra falada, a palabra en todas as súas dimensións. Ademais, esta infancia de Marica polo Incio deixou a súa pegada dos bosques solitarios poboados por soños infantís, a lectura, comunal ou en soidade, a vontade de escribir. Todo na soidade dun mundo rural, cheo de maxia para os nenos. Marica, ti estás vivindo en Guitiriz, pero a tua infancia tuvéchela noutro lado, non? Pero sí, sempre na provincia de Lugo. Sí, eu nacín no Val do Mao, no concello do Incio, e prácticamente pois vivín sempre en Lugo, porque éramos 8 irmáns, todos fomos para Lugo para estudar. Que recordas da túa nenez ali no Incio? Pois mira, é o paraíso perdido. Sí. Era un espazo de liberdade, de posibilidades de xogos, pois até onde podían chegar os nosos soños, é dicir, perderte no monte, entre árbores, imaginar en árbores que tiñan determinadas marcas que eran as portas da casa da fada madriña. Eu quería ser labrega daquela.
Na miña casa non traballábamos a terra, tiñamos terras, pero había caseiros. O meu soño era xustamente ser labrega. A idea de estudar aterrábame. En cambio, ler, líamos moitísimo, non había televisión, afortunadamente había bastantes libros na casa, e sobre todo os que eran prohibidos, pois eran os que máis nos apetecía ler. E era, pois, digamos que un costume tan familiar que mesmo nas horas de traballos domésticos, digamos, cando estaban pasando o ferro a roupa ou cosendo roupa, eu recordo sempre que había alguén lendo en voz alta para todos. O sea, xa tiñas un pouco a idea de que ao mellor co tempo unha das túas pasións iba a ser a literatura. Eu nunca pensei que fose ser escritora, pero escribía. Recordo que ia levar a un velador ao alto dun pombal que había no fondo da horta, e ali pois escribía os meus folletíns, porque eso eran, inspirábame, escoitaba unha canción na radio, por exemplo, La Zarzamora, e aquel personaxe resultábame tan misterioso que quería escribir a súa historia. Como podías definir a tua nai? A miña mai era unha figura, digamos que moi potente, era toda unha matriarca. Era unha muller moi idealista, tremendamente práctica, que sabía sobrevivir en calquera situación, e ao mesmo tempo que vivía, non sei, tiña os pés no chao e tiña a cabeza nas nubes. Entón a tua nai representa un pouco esa intensidade vital que tamén tiveches ti, e o teu pai que che Pero pasou? curiosamente pareceme moito máis na maneira de ser a meu pai. Ai, a teu pai. Miña mai era a muller forte, casi como se dixéramos o espello no que nos teñamos que mirar, e meu pai era o que era débil. Meu pai era un home boísimo. Meu pai era moi galeguista. O que pasa que cando estalou a guerra, pois viulle as orellas ao lobo, porque era lobo, como todos sabemos, e non quería que nos pasásemos polas mesmas circunstancias. Tiñan medo, non sabían o que podía pasar, pero sí nos foi inculcando o amor a Galicia e o galego. Cales son os arrecendos da tua infancia? Pois mira, as mazás reinetas que meu avó guardaba no armario do seu cuarto. Era un armario moi alto, empotrado na parede, así con columnas, e era inmenso. El abría aquela porta e inundaba o cuarto o olor das reinetas. E para min, para sempre, o olor das reinetas será o olor da miña infancia. O lozume agridoce das reinetas acode a min o vale en sortilexio, e esta noite quero partir contigo a mazá loira, como a quen compañeiro o pan comparte. Val do Mao, cunca de beber o viño amargo do amor feito distancia para sempre. Estadea de pombas fuxidías, abano de colores que se esvaen, pó milenario, casa, todo está ali e todo foxe nun fluir de fume. Burla o tempo comigo e faremos o leito no colo das montañas, vestiremos co verde dos carballos, cinguiremos o van de madresilvas, encheremos o valento de amorodos e cereixas e arandos de outros días. Cando chegas a Lugo, para ti foi como unha perda de... Foi tremendo, porque imagínate, 8 pequenos, 7 pequenas e un pequeno, acostumados a estar nunha casa inmensa, que era sair e estar xa no campo, e meternos nun piso, pois, non sei, hai xente que me recorda aí, era normal entrar na tua casa e topar un colgado nunha lámpara. Tanto non creo, pero a cousa así, o subido alto dun armario.
Que recordas do Lugo daquela época? Tiñas 10 anos ou 11? Era un Lugo que xiraba moito arredor da catedral e das misas, e do clero, e das monxas, e das procesións de Semana Santa, íbamos moito ao cine, pero sempre previo paso pola catedral para ver a cualificación das películas, se eran permitidas ou eran para maiores ou para maiores con reparos. E despois fun ao instituto, pero en metade de cuarto de bacharelato. Bueno, eu era unha pequena moi rebelde, na miña familia íase moito á misa e eu non quería ir á misa, entón na miña casa dixemos, isto non é normal. Un día convenceronme, non sei que me ofreceron, para que fixesen uns exercicios espirituais interna ali na Compañía de María, e automáticamente decidín que me metía monxa, bueno, con 15 anos. E recordas algunha anécdota ali dentro do convento respecto ao que era unha vida tan limitada? Ou... Si, recordo que cando empecé eu sempre, insisto, a miña obsesión na vida era a liberdade, foi sempre. Era unha necesidade tan física de liberdade que recordo que dixen, eu teño que me ir daqui, e dixen yo a maestra de xunioras, non? E dime, pero tú que querías facer agora mesmo? Eu recordo que lle dicía, sair a camiñar pola estrada que chovese moito, non ter que volver. A sensación de estar encerrada puídome moito a hora de deixar aquilo. Estuve 5 anos, 3 meses e 25 días. Eu quería ser misioneira, porque tamén influíra unha película que vira das misións, onde se vían uns negriños preciosos, nunhas paisaxes maravillosas, pero despois, pois, as cousas non eran así, nin me iban mandar a ningunha misión. Aquelas monxas eran todas mestras, e por eso me fixen mestra, e cando saín, pois, a pesar de que non tiña vocación de ensinante, ou me parecía, pois traballar dábame unha independencia que eu quería, por coherencia, pois tratei de facer o mellor que puiden, e chegou a gustarme moito. Marica, perto dos anos 70 ti comenzas a túa o teu traballo a dar clase polos distintos povos de Lugo, non? En que povos estuveches? Pois empecé no Concello de Friol, nunha escola que non era tal escola, que non existía. O que pasa que había moitos pequenos e mandáranme a darches clases. Sí. Pois recordo que non tiña coche nin carné, e mercara unha moto. Imagínome, Marica, a maestra local chegando na moto ao pueblo. Tivo que ser un pouco... Era moi gracioso. Chamábame a mestra da moto. E ademais era gracioso porque, claro, eran épocas en que había moi poucos medios de comunicación. E xa me vías levando detrás a señoras que ao mellor estaban casadas no sitio onde eu ia a dormir, que estaba como uns 8 kilómetros, pero por unha pista infame, e levándoas detrás, e nunca caí, tiña moito equilibrio. Recordo de ir pola neve facendo eses coa moto, e non caía. A infancia en Valdemao trae a memoria as mellores vivencias de Marica, filla dunha familia numerosa fortemente apegada á súa nai. Marica é capaz de transformar as verbas no xénero que se propoña, mesmo de converterse na primeira poetisa en crear sextinas na nosa propia lingua. Os bosques do Incio foron os alicerces do espazo interior de Marica Campo, poboado por seres entrañables, os pais, os avós, todas as voces que ficaron no fallado da infancia e que Marica rememora como parte do seu proceso de autocoñecemento. As mazás reinetas, as madreselvas, como aromas perdidos e sempre recobrados, o son do arrolo das pombas. O traslado de Marica a Lugo
desde a casa do campo a un piso da cidade, supón a primeira marca do desarraigo. A cidade relixiosa, chea de misas e de monxas, de cregos e latíns, de rosarios e novenas, contrasta coa descuberta do cinema, nos anos en que aínda o branco e negro dominaba. E todo se encamiña cara a un contraste radical, o celibato e a vida relixiosa. 5 anos e 3 meses entre monxas son suficientes para que a ansia de liberdade quebre definitivamente a escolla errada, ben lonxe dos conventos. Logo, o seu amor pola palabra levouna a querer compartila cos demais, primeiro como mestra cos alumnos máis cativos, despois como profesora con alumnos xa maiores os que foi iniciando neses mesmos amores pola palabra bendita, polo verso ben escrito, pola prosa de maxia. Finalmente, con todos os seus semellantes, a través dunha sucesión de libros que foron convertendo nunha das figuras máis senlleiras da nosa literatura viva. Marica Campo, muller entre palabras. Supoño que ao ser un pouco libre como querías ser ti, terías hasta zona un pouco de excéntrica de ver que facías cousas daquela, ademais de muller, nunha sociedade onde as mulleres tiñan aínda un papel pouco protagonista, aínda era moi anónima. Si, os tempos iban cambiando, pero si, aínda faltaba moito. Pero eso pasoume toda a vida. Dicir, eu sempre fixen o que me parecía que tiña que facer e a xente mirábate con ollos de que eras algo raro. E eu recordo unha vez que unha compañeira de oposición dixo, si, Marica e Teresa é miña irmá que pois ten un grupo de teatro e tamén, pois, digamos que non é moi convencional. E dixo, sempre estiveron tolas. E entón, pois, eu fixen un poema de resposta a iso, que se chama Confeso que estou tola. Confeso que estou tola. Teño unha barca branca que navega por rúas e por ríos de vidro, e eu vou de pé na proa, corremos cara ao ceo derrubando as estrelas. Non sei se a recolledes, se apañades os froitos da vendima dos astros para facerdes viño e cuspirmo nos ollos. Confeso que estou tola. Eu vivo no tellado da casa, e cando chove, bebo a chuvia que cae e dela me alimento. Bebo-a como quen bebe tempo desconxelado, champaña á fin da festa, ou un amor que pasa. Despois, cando clarea, perdo o medo e camiño sempre á beira do aleiro, desafiando a altura. Descoñezo se andades a chamar os bombeiros, porque a vertixe vosa, e a bebedela é miña. Confeso que estou tola. Quero facer fileiras coas formigas, confeso que estou tola. E que leven pancartas co teu nome, confeso que estou tola. Quero subir ás barbas do xigante, confeso que estou tola. E decirlle na orella algún segredo, confeso que estou tola. O recordo, por exemplo, que facíamos unha semana inteira de teatro galego cos rapaces. É dicir, entrabas pola mañá no colexio, saías a comer, despois o mellor hasta as 10 da noite seguías traballando ali. Pois pola causa, dabas lingua galega cando aínda non era obrigatorio, nin había textos. É dicir, sí, aí o compromiso pois xa estaba moito máis definido, digamos. Que autores che foron abrindo o mundo á literatura? Sempre digo que o primeiro autor que me abriu o mundo á literatura foi un señor maior do Val do Mao, o señor Manuel de Vila, que nos atardeceres do verán xuntábamos alrededor del, sentábamos nuns cepos de madeira que había diante da súa casa e botábamos media hora ben a gusto convencendo para que nos contase cousas e contábanos os contos das 1001 noites que sabía de memoria, por certo que nos los contaba en castelán, que era na lingua en que os lera. Dedicaches desde finales dos anos 60, dedicaches profesionalmente ao ensino. Como eran os rapaces a finales dos 60 e como son agora?
Os nenos dos anos 60 tiñan moito máis contacto coa natureza, non falaban de árbores, senón de carballos, de abidoeiros, non falaban de paxaros, senón de merlos, de paporroibos. É dicir, tiñan un coñecemento, un contacto coa natureza moi grande. Nos últimos anos eu sentíame fracasada, parecíame que a palabra, e aínda que utilizase outros recursos, que non tiña a forza impactante que teñen as imaxes. E preguntábame se o cerebro dos rapaces de agora non estará xa configurándose de outra maneira, e realmente cousas que teñan menos impacto visual non as captan. A traveso da poesía, moitos cantautores ou grupos musicais achegáronse aos teus poemas. Mira, canta xente coñece a Negra Sombra de Rosalía grazas á música de Xoán Montes, non? Pareceme que é unha lectura posible de un poema moi bonita que pode chegar a moita xente. Un libro de poesía que poden ler 1000 persoas, no mellor dos casos. O mellor máis, pero o mellor moitos o teñen e nin sequera o len. En cambio, unha canción pois escoita a moitísima xente. O teatro, por o que contabas antes, iniciáchelo un pouco como compromiso, non? Para criticar situacións sociales, e ten ese... E tamén porque me parecía, mesmo no ensino da lingua, un recurso moi bo, porque rapaces, concretamente no caso de San Cibrao, que eran castelanfalantes, que eran de fora, era un contexto moi bon para aprender lingua. E además vía eu que era necesario que fosen protagonistas en galego, porque todo o protagonismo que vían na televisión ou nas películas era en castelán. Entón parecíame que sumaba moito a favor da defensa da lingua, da recuperación do uso do galego. E como muller, sentiches algún tipo de discriminación ou neste mundo no que te moveches de maiormente... O mellor, se existiu, eu non me enteraba. Porque tuve sempre tan claro que por ser muller non iba a ter menos dereitos que se fose home, e iso, digamos, que o mamei. Na miña casa non se viviu nunca a idea de sumisión aos homes. Se tes que definir un pouco a terra, que é a terra para ti, ou Galicia de alguna maneira, non? Pois o país que produciu todas as cousas que quero. Un país bastante maltratado pola historia, e un país que, por desgraza, non sabe o que vale e non se quere suficientemente a si mesmo. Quizais porque históricamente se nos minusvalorou, necesitamos recuperar o orgullo. Non chauvinismo, pero realmente temos que empezar a creer en nos mesmos, en as cousas que produciu este país, a primeira a lingua. Ti, se che teñen que poñer, tes que facer unha definición de Marica Campo, como che gustaría que te recorden ou que te recoñezan? Pensei que me ibas preguntar polo meu epitafio. Non che pregunto polo epitafio. Ai, sí, pero teño un. Tes un? Bueno, pois a ver. Quero que me poñan, non tivo defectos, tivo excesos. E como sempre, Anxo Cavada soubo millor que ninguén fiar as verbas desta escritora polifacética como é Marica Campo, convidándonos a unha conversa no que mistura o íntimo e o literario. Unha viaxe na búsqueda da liberdade tan añorada pola nosa convidada de hoxe e supoño que por moitos de vós. Síntanse tamén convidados a estar con nós dentro dunha semana e aquí no Fío do Retrato na Televisión de Galicia.